Así é como está actualmente a estación de autobuses e así é como quedará en 2020. A Xunta de Galicia anunciou esta mañá que a estación intermodal farase realidade no segundo semestre do ano que ven. O proxecto, que está dividido en dúas partes, a adecuación do complexo intermodal e a rehabilitación da terminal de autobuses, deuose un paso máis, a apertura do prazo de licitación das obras de intermodalidade. O paso importante que damos hoxe, no que avanzamos hoxe, como decía, era a licitación da intermodalidade e da reordenación e reurbanización e humanización de toda a contorna con 3,4 millóns de euros que se ven a sumar á remodelación da terminal de autobuses que está a piques de adxudicar, que ten un plazo de 12 meses e que iniciaremos pois a finais deste mesmo verán e, polo tanto, creo que unhas infraestructuras para as persoas e que teñen un diseño que vimos traballando da man do Concello. Estas obras, que teñen un prazo de execución de 9 meses e que contan cun orzamento de 3,4 millóns de euros, súmanse ás da rehabilitación da estación, que, segundo informou a conselleira de Infraestructuras, están a punto de adxudicarse. A intención da Xunta de Galicia é que a finais de ano ambos traballos estean a pleno rendemento. Para gañar espacios urbanos de calidade e aproveitar pois esa proximidade da terminal de autobuses e estación de ferrocarrís para realizar un verdadeiro complexo intermodal real con deseño moderno, cómodo e tamén cuidado e ordeado. Estamos a falar pois da rehabilitación e reforma da actual terminal de autobuses, un novo itinerario peonil cómodo e seguro para as persoas que se conecten nos diferentes modos de transporte entre tren e ferrocarril, como decía tamén, pois adecuar todo ese contorno cunha actuación importante para facer cidade. O obxectivo principal deste proxecto é conseguir unha intermodalidade entre a estación de autobuses e a de ferrocarril. Ademais, este proxecto axudará tamén a poñer en valor o río Gafos. Estamos a falar pois dunha nova acceso dende a rúa Josefina Urruti, unha reordenación de todo o aparcamento e esa recuperación e posta en valor do río Gafos, que supón pois gañar espacio, espacio urbano, espacio para as persoas con gran valor ambiental, e polo tanto creo que estamos a falar dunha actuación integral, ambiciosa, que dá resposta ás necesidades que precisa Pontevedra, ordeando todo este espacio e dende logo que mudará por completo a imaxe actual que temos da estación de autobuses de Pontevedra. As dúas partes deste proxecto contarán cun investimento de máis de 6 millóns de euros. Deles, o 75% o poñerá a Xunta e o 25% o Concello de Pontevedra. O prazo para licitar os traballos de adecuación do complexo intermodal estará aberto ata o 30 de xullo.